Pois neste Artesanía de Galicia no Courel imos con debutantes porque o resto de compañeros que están participando artesáns neste Artesanía de Galicia no Courel xa estiveron aquí, pero é a primeira visita que toca facer a nosa querida Lourdes de Fusayola. Como estás, Lourdes? Pois contenta, encantada e feliz. Bueno, a ver, ti te imaginabas que a experiencia de Artesanía de Galicia no Courel iba a ser o que levas vivido estes 5 días? Non imaginaba, porque houve alguén que me dixo que me iba a cambiar a vida e foi exactamente así. Bueno, primeiro, imos a contar un pouco a xente que é Fusayola. Contame un poquinho que... Fusayola é un obradoiro que xa se fundou fai uns anos, agora mesmo non recordo o tempo que hai, porque aprendín a tecer, bueno, non aprendín aínda de todo, que sigo aprendendo cousas todos os días. Pero vamos, e retomei tamén a tradición das mulleres da miña familia, que eran tamén tecedoras. É un taller onde tecemos, facemos demostracións, cursos, bueno, tratamos de enseñar e divulgar o que sabemos, porque sabemos porque comigo teña unha filla. Agora iba a entrar aí, claro. Exactamente. Pero é maravilloso porque, o sea, estás me dicindo que alá nas terras da Terra Chá, de Vilalba, familia de tecedores e tecedoras, quero dicir, que eu sempre afondo moito cando falamos do tema do traballo artesán, non? E dos oficios, o importante que é a transmisión do coñecemento e que hai moitos oficios que están desaparecendo precisamente porque non hai unha continuidade nesa transmisión, non? Do coñecemento. Eu creo que precisamente é importante destacar este tipo de persoas como a vos que estades mantendo vivo ese oficio que tedes trasladado dentro do pasado, non? Pois eu creo que sí que é importante, non só a miña profesión, sino todos os artesanos que teñen ese oficio, que teñen oficios antigos, porque aí está a sabiduría dos nosos maiores, o xeito de vida, a etnografía tamén, é unha maneira de deixar un legado. Historia, tamén é historia. Hai moita historia de tecedores ali nas terras de Vilalba? Si, na miña parroquia, en San Bartolomeu de Insua, eu penso que en cada casa había un tear. E unha tía avoa miña, que non sei o que daría por ela agora, esa era unha artesana, bueno, unha tecelana, pero moi completa. Facía os peites de caña, facía os lizos, urdía pa fora, urdía pa casa, tecía pa fora, tecía pa casa, e máis atendía as labores da casa. Que curioso, non? Pero agora xa queda moi pouca xente que o siga facendo, non? Eu, a ver, conozo algunhas, pero creo que somos poucas tecelanas, E alá na túa parroquia, habendo tanta tradición como había de tecer e todo eso, quedan algúns telares antigos por ali? Alguén o conserva ou xa tampouco os hai? Que saiba eu, solamente hai un, si o hai xa, porque hai uns anos que hubiera. Pero non, empezou a chegar isto que chamamos o progreso, entre comillas. Entonces, igual que se tiraban as camas de castaño para meter as de pacotillas e chamueu, pois pasou igual cos teares, tal vez porque tiñan o que facer si ou si para vestirse. Era moito sacrificio, moito traballo. Eu penso que lle tiñan manía a ese oficio polo tema dos traballos que pasaban. Porque unha muller naquelas épocas axudáballe ao home a traballar no campo, facía o da casa, atendía os animales, atendía os fillos, e logo despois, cando tiña tempo, cando estaba todo feito, puñíase co tema de fiar, tecer, coser, todo eso. Claro, fixadevos, pero ademais é que conseguiu que a súa filla siga esa... Como conseguiches convencela? Ou foi salir dela? Saliu dela, porque nosotros fundamos unha asociación que recuperamos o proceso do liño tal como se facía naquela chaira. Entonces, é que estuveron as dúas fillas conmigo cando se fundou. Unha delas non sigueu, pero outra sí.
esa estudiou Historia da Arte, fixo un máster de Xestión Cultural, e víame tecer, empezou ela a tecer, e agora sabe facer, ainda sabe facer máis do que eu sei. Exactamente, sí, bueno, porque... hai que contar unha anécdota que isto é importante. Sí. Inicialmente, quen ia a vivir aquí era ela, non? Quen ia vir aquí era ela. Sí. E quen viu finalmente fuches ti. Exactamente, veu a bella. E xa lle podemos decir a ela que non pasa nada, que bueno, que ven xa vestido outra vez. Ai, viños. Ademais, isto rejuvenece tamén. Outra cousa importante, precisamente, non? Porque quero que a xente entenda, todos os anos intento transmitir a mensaxe do que significa artesanía de Galicia no Caurel, non? Non simplemente son obradoiros, porque obradoiros podedes ter ao longo de todo o ano en diferentes sitios, pero o artesanía de Galicia no Caurel implica moitas cousas máis, non? Implica o entorno, por suposto, sí, pero a convivencia, a sensación de grupo que hai aquí é maravillosa. É que se fai unha piña, é que somos unha familia. É que, a ver, non sei explicarlo con palabras xa. O entorno é moi bonito, é precioso, pero logo despois é que nos xuntamos, o que dicía antes, somos como unha familia. Que un aprende do outro, que había cousas que eu, por exemplo, aquí unha compañera non sabía que facía isto. Conocín novos compañeiros, experiencias de unos, de outros, bromas, chistes, porque sobre todo rimos moito, verdad? Sí, que nos rimos moito. Rimos moito. Bendita risa, queridos amigos e amigas, porque a verdade é que é fundamental, non? Porque un ven a traballar sen dúbida, pero é necesario ter ese ambiente ao redor, esa sensación de que cando paras de traballar tes ese momento de pausa no que diste wow, estou aquí, non? Sí. E ao final eu creo que iso é moi importante. Non quero olvidar antes de rematar, bueno, o que trouxeches aquí son pequenos telares, non? Que é o que un pouco que están facendo cada un dos rapaces e persoas que pasan por aquí, non? Sí, estes son telares de mesa que ao fin e ao cabo, sí que podense facer moitas cousas neles, son unha réplica dos grandes, pero bueno, para estes talleres son máis doados de traer que un grande. Iba a decir, non sei que ten, porque desde logo xa vin algún que en canto se mete aí, engancha e non hai que nos saque, non? Sí, os nenos enganchan. E tamén hai aquí este señor que estaba aquí, que é emocionante ver como un señor jubilado se ponga a facer a súa bufanda. A min no principio emocionou. A verdade, señores. E os nenos aprenden que hai algo máis que o fío de plástico, que tamén se poden facer eles cousas. Moitas cousas. Que se imaginan que non poderían. Isto é algo que animo sempre, todos os anos, a moitos veciños do Caurel, que ven como isto na ventana da súa casa, que din, isto non é para mí, non. Isto é para todos e para todas, e isto é porque o mellor, esos nosos maiores, de repente, se veñen aquí, van a sorprenderse, van a vir a súa cabeza lembranzas de algo que xa fai tempo que non sabían, non? Ou que non vivían. Eu recomendo sempre que non se queden coa mensaxe que solamente é para que veñan os rapaces a disfrutar e veña a xente de distintos puntos de Galicia a aprender, sino que os propios veciños teñen que ser parte, sen dúbida, desta artesanía de Galicia no Caurel, non? E este é un exemplo fantástico que nos conta a nosa querida Lourdes. Lourdes, un placer verte por primeira vez no Comer e Falar. E eu encantadísima de estar aquí. Eu que teño ido ali a tua terra para comer, pero para que a xente vexa que hai máis cousas, porque eu sempre falo de comer, pero de vez en cando hai que falar outras cousas tamén, non? Si, ali hai un recunchiño, onde hai dúas tecedoras, que estamos dispostas a que isto non morra e transmitirlo aos máis novos, para que sigan, para que fagan algo máis, algo natural. Efectivo. Non solamente teléfono. Xa o sabedes, Fusaiola, na Terra Chá, en Vilalba, nosa querida Lourdes, vecinas. Moitas gracias a vos.